Ola, chamome Dana e vou expoñer un libro chamado Animalotes. O seu autor chamase Aaron Blabey e naceu o 1 de enero de 1974. Ten varios premios e tamén publicou máis libros. Sobre o libro, os seus protagonistas son o señor Piraña, o señor Tiburón, o señor Serpente e o señor Lobo. Trátase de que estes animales están cansados de ser animales temidos e deciden convertirse en buenazos ou superhéroes. Pero non o consiguen e terminan indo á cárcel ou terminan buscándoos a policía. Aunque intenten demostrarlle ao mundo que son bons animais, non poden conseguilo moi ben e terminan indo á cárcel ou meténdose en líos moi gordos. Tamén pelean contra villanos como o Dr. Mermelada ou hámsters. A miña opinión personal sobre este libro é que é moi gracioso e entretenido. Eu lino varias veces e convido a lelo. É moi divertido.